De prensa, como sabedes, os xoves que ven vai haber unha asamblea de Nova Caixa Galiza onde se vai a culminar o proceso de bancarización. En calquer caso, nos acabamos de ter unha reunión con xente que, como no caso de Xosé Lois Veiga, está no Consello de Administración e outras persoas do BNG que están na asamblea para fixar a nosa posición en esa asamblea, ¿no? Entón, toma a palabra en primeiro lugar Xosé Lois Veiga. É ben conocido que a posición do BNG no Consello de Administración e na Asamblea de Caixa Nova e foi no seu momento partidario da fusión das caixas, porque creíamos que con isto se construía unha gran caixa galega, aínda que, digamos, ao final o proceso de fusión non resultou estritamente como nos pensábamos. E tamén é evidente que ao longo deste proceso alertábamos sobre o risco dunha bancarización das caixas de aforro, co que isto levaría de prácticamente desaparición da súa función fundamental. Neste sentido, o que se plantexa nesta Asamblea Xeral dos Xoves, pois basicamente é a parte definitiva da bancarización e, dende o meu punto de vista, a desaparición de Nova Caixa Galicia como caixa, a desaparición absoluta e a creación dun banco exclusivamente. Dende este punto de vista, eu no Consello de Administración votei en contra do que se vai propoñer a Asamblea e votarei en contra na Asamblea, e basicamente polos seguintes puntos que vos enuncio. Simplemente, se logo alguén quere que amplíe, digo por non teros demasiado tempo e porque son bastantes, non? Entón, eu simplemente enuncio, digamos, os motivos polos que eu creo que non se pode votar afirmativamente e que hai que votar en contra, non? O primeiro motivo é que este proxecto que se nos presenta, que non é exclusivamente un proxecto de bancarización, é un proxecto de bancarización no que Nova Caixa Galicia perde o control. É dicir, se crea un banco no que Nova Caixa Galicia pasa a ser un rentista exclusivamente. E os motivos polos que votaríamos que non sería, primeiro, porque este proxecto supón a desaparición real de Nova Caixa Galicia. Non inmediatamente, seguramente durante 2 anos seguiría existindo como caixa, e no momento en que o FROP se retire do banco ou non ter a maioría do capital social, desaparecería como caixa e se teria que convertir en fundación. Pero significa a desaparición real de Nova Caixa Galicia, a desaparición de 100 anos de historias das caixas de aforro en Galicia. Segundo, porque este eu entendo que non é o proxecto que queríamos crear no momento da fusión. No momento da fusión creamos Nova Caixa Galicia para generar unha caixa de aforros. O que estamos facendo agora é crear un banco que vai a funcionar coa lógica de un banco, coa lógica dunha empresa privada. Exclusivamente se rixe por beneficios e entra dentro do lógico, pero non, pero desaparecen os criterios sociales que ten unha caixa de aforros. Como exemplo disto, este banco vai a ter un consello de administración de 15 personas, nos que Nova Caixa Galicia vai a ter 4. E, ademais, de estas 15 personas, 8 membros do Consello pertenecerán ao grupo de accionistas privados que lidera o señor Castellanos, co cal se asegura, isto si de verdad, un blindase a hora de xestionar o banco. Terceiro, porque este proxecto cuestiona a obra social, é dicir, pon en peligro a obra social, xa que a obra social vai a depender en exclusiva dos beneficios que xenere o banco e dos dividendos que reparta, e quenes deciden os dividendos que se reparten non están na obra social, nin lles interesa en principio a obra social. Se vai a rexir por outros criterios, non en función das necesidades que teña a obra social. Cuarto, porque este proxecto cuestiona o carácter social que hasta ahora mantiñan as caixas de aforros. É dicir, é ben sabido que as caixas de aforros son empresas, buscan beneficios porque teñen que manterse como empresas, pero ademais aplican unha serie de criterios sociales, como é
atención a familias e a pequenas empresas, que as que moitas veces non chega a banca tradicional, como é manter oficinas abertas en zonas do rural que non son rentables para os bancos, desto falamos despois, ou como é financiar a obra social, non? O negocio bancario, e isto vai a ser un banco en estrito senso, se orienta exclusivamente polo beneficio. Polo tanto, todo o resto será residual. Quinto, con este proxecto se vai a facilitar a exclusión financeira das zonas menos habitadas e do rural. Por poñeros un exemplo, Nova Caixa Galicia cubre actualmente o 98% do territorio de Galicia e é a única entidade financiera en 80 concellos. En moitos deles, en algúns deles, seguramente, con criterios non estritamente económicos. A lógica do banco vai ser que oficina que non dá beneficios, oficina que pechamos. Co cal, moitos destes concellos corren risco de quedarse sin ningún oficina bancaria. Sexto, este proxecto non asegura o mantenimento dos postos de traballo e das relacións laborales existentes e é moi posible que ao final sean os traballadores quenes asuman os costes digamos, de poder obter uns beneficios que se consideren oportunos. Octavo, este proxecto supón a pérdida de competencias recoñecidas na Constitución e no Estatuto de Autonomía á Comunidade Autónoma de Galicia en materia financeira, é dicir, a autonomía ten competencias exclusivas en materia de caixas de aforros e a través destas competencias podía hasta ahora regular o 50% do aforro galego e canalizalo, si ejercía esas competencias, que tamén é certo que non sempre foi así, e canalizalo hacia os setores productivos galegos ou hacia setores que interesaban. E o pasar o negocio financiero a un banco pasa a ser competencia do Estado, polo tanto, vai ser un caso claro de pérdida de competencias, aínda que non haya cambios legislativos. Noveno, este proxecto supón que se privatiza un patrimonio social acumulado en máis de 100 anos de existencia de caixas de aforro e que vai a pasar por uns precios que eu diría bastante ridículos, é dicir, por unhas cuantías bastante ridículas, a mans dunha xestión privada dun pequeno grupo de accionistas que se van a facer con ele ao precio de ganga. E isto cada vez son máis os autores que están coincidindo en que a privatización das caixas de aforros, a bancarización, ao final, se vai acercar moito ao que é un pelotazo. É dicir, a que con moi pouco diñeiro hai xente que se vai a facer con un gran patrimonio, non? Supoño que isto coincide con algo que se escuita moito por aí, que dice que as épocas de crisis son épocas de novas oportunidades para quen está atento. Suelen ser de boas oportunidades para pouquiños e normalmente a conta da gran maioría. E por último, e para rematar, eu diría que estamos ante un día histórico. E a mí esta frase me recorda unha que se pronunciou na anterior Asamblea de Nova Caixa Galicia, cando a fusión, e se dicía, estábamos ante un día histórico, creamos unha gran caixa galega, podemos ter unha gran incidencia no aforro galego, é un paso importante cada adiante, e hoxe estamos ante un día histórico que dice, enterramos a caixa galega, desaparece a caixa galega, e todo o proxecto social que hai ao rededor dela se queda en ascuas. Por tanto, eu creo que sí que estamos ante un día histórico no sentido máis negativo do término. Eu, desde logo, o que quero decir é que esa bancarización, cando menos, non se fará en nome do Bloque Nacionalista Galego e non se fará co silenzo ou a complicidade do BNG, non? Estamos diante da, en fin, dun proceso que nos diagnosticamos, anunciamos e que agora se culmina, tal cual nos dixemos, un proceso derivado basicamente de decisións políticas tomadas ao servicio da gran banca do poder financeiro, tamén ao servicio do Fondo Monetario Internacional, de maneira que se foron tomando esas decisións políticas
para que culminase efectivamente a banca, o digo a Caixa Galega, pois nun banco. E o espolio do aforro galego con decisións respaldadas legalmente, o roubo legal do aforro galego. E así, se rouba legalmente, pero é un roubo dese capital acumulado durante tanto tempo que se refería Xosé Lois. E, por certo, hai responsables políticos, porque isto non sucede porque sí. E hai responsables políticos, no caso galego, nomeadamente o señor presidente da Xunta, incapaz, como dixemos no seu día, de liderar un proceso de defensa do mantimento da Caixa, que acabou pregándose o que o seu partido dixo en Madrid, e polo tanto acabou incluso nada menos que aplaudindo cas orellas unha decisión como foi a bancarización, donde a Caixa, por certo, e eu suliño eso, non vai controlar ese banco, unha decisión a que teóricamente se opoñía. E hai responsables políticos tamén no Partido Socialista, que dende logo, dende o goberno de Madrid, impulsou todas esas modificacións legais. E tamén hai responsabilidade dos directivos, non só na xestión que puideron ter feito no seu momento, sino agora, donde moitos deles se preocupan moito máis polo seu futuro que dende logo polo futuro da economía deste país, non? Polo tanto, o que estamos é diante dun, en fin, dun mal día para Galiza, mal día para a economía galega, que dende logo pouco tardaremos en ver cales son as súas consecuencias negativas. Estamos diante dunha bancarización, ademais, que efectivamente o que fai é que acaba de, por moito que se diga, de acabar co centro de decisión no noso país, acaba coa obra social, cos servicios bancarios entendidos como están entendidos agora na Galiza, dende logo tamén perxudicando o emprego, pero que peor, non acabará sendo un banco autónomo, e senón o tempo. Non é concebible que se tomen as decisións políticas que se estiveron tomando para crear a nivel do Estado español 17 bancos novos. Isto é inicio dun proceso que acabará coa fusión, absorción, como vostedes queiran, en fin, digamos, deste aforro final galego, en fin, da gran banca tradicional, e senón o tempo. Por último, tamén unha consideración, é unha insensatez de todo punto de vista a favorecer a bancarización das caixas no momento actual. Nos dixémolo que este iba a ser a venda das caixas a prezo de saldo. E agora se está demostrando que é así. Onte mesmo, unha das caixas que aspiran a entrar, en fin, en bolsa, etc., a Bankia, acaba de rebaixar o precio das accións, porque senón, en definitiva, non as dá colocado. É unha insensatez de todo punto de vista. É expoliar o aforro para entregarlo a precio de saldo á banca privada. E, polo tanto, nos, de logo, non vamos a compartir ni a alegría, nin vamos a apoyar, nin vamos a calar frente a esta situación, xa digo, absolutamente tremenda e con consecuencias que veremos graves para o noso país. De logo, Galiza, témolo dito e hoxe o repito, estamos atravesando por unha auténtica situación de emerxencia nacional. Os sectores productivos básicos desaparecendo. Agora temos o naval colocado contra as cordas. A pesca outra vez con unha reforma da política común que verán vostedes como supoñerá novos recortes para a pesca galega. En segundo lugar, ca destrucción dos poucos mecanismos financieros propios que tiñamos, como este caso que nos ocupa. E, dende logo, xa para rematar ese cóctel, con un estatuto de autonomía absolutamente dinamitado polas decisións que toma o goberno central e que o convirten en papel mollado. Máis alá da vontade que non a ten do actual goberno da Xunta de usar as competencias estatutarias, certo é, e este caso
que nos ocupa, así o demostra, é que tendo estatuto como tiña ou tendo Galiza competencias exclusivas en materia de caixas, ao final se ve todo convertido en nada, porque sempre hai, eso sí, sin a resistencia que debería haber por parte do goberno galego, sempre hai unha decisión estatal. Polo tanto, para nós, efectivamente, é unha situación absolutamente delicada, unha situación límite. Todas as liñas vermellas están sendo cruzadas e, dende logo, estamos diante de unhas decisións políticas que supoñen, ao final, un cóctel letal para o futuro deste país. E nos, dende logo, cando menos, non vamos a ficar calados ni consentidores, como decía ao principio, ¿no? Galiza ten que ter algún futuro diferente a seguir vendo como aumentan os niveis de paro ou seguir vendo como xeración tras xeración a nosa xente ten que emigrar porque aquí non atopa traballo. E iso non é froito das nosas deficiencias xenéticas nin da nosa incapacidade. É froito de políticas centralistas, antigalegas, que acaban levándonos a esta situación e que, dende logo, nos decimos que hai que combatir. Efectivamente, hoxe, máis necesario que nunca é reivindicar a democracia, a soberanía, o autogoverno, a capacidade de decidir e, dende logo, un cambio radical dunha política económica que xa non é que o digamos nós, é que está demostrado por activa e por pasiva que conduce ao desastre de Galiza e, dende logo, ao desastre da súa maioría social, por certo, tamén de outros povos. Isto que vos temos...